O día 3, pois, bueno, temos o concurso de selfies que vai estar aberto todo o ano. O concurso de selfies é a partir dos 12 anos para... E consiste en que na página web hai un programa no que eles poden ir xa empezando a subir fotos, disfrazados tamén, e a ver cal é o selfie pois máis bonito. Entonces, o resto da xente pode entrar nesa página e ir votando o selfie que máis lle gusta. O sea, que isto é como... Interactivo total. Como se di, isto é... como si fora Operación Triunfo, vamos. Parecido. Que ti botas aí a... Exactamente, parecido. Ese é o que queremos, saber cal é o selfie máis votado. Vale. Vai estar aberta a votación hasta o sábado, día 3, ás 8 da tarde. Aí, nese momento, vais a cerrar, vai haber aquí unha pantalla con todos os selfies que se foron subindo e despois un xurado, pois, de entre os 6 finalistas, pois escollerá cales creen que son os 3 mellores. O sea, que hai que darlle xa rápido, empezar a enviar fotos. Cantas se poden enviar por participante? Hombre, a ver, poden enviar as que queiran, pero mellor unha ben lograda, unha ben feita, verdad? Que hai que facer para este concurso? Pois tamén entran na páxina e aí explícalle todos os pasos que hai que seguir para poder inscribirse e despois suben eles mesmos a foto. Bueno, como sempre, é dicir, estas actividades que xa estamos aí no Samaín, cerquiña, pero o frío non dá chegado, as castañas non dan chegado. Bueno, ainda que non faya moito frío, tampouco importa moito, moito, estamos máis un Samaín de Bran. De Bran, pero bueno, esperemos que o tempo aguante, sobre todo por ese porque día. temos moitas actividades aquí, neste espacio, non? Contamos con Troula un ano máis, que vai a facer o espectáculo pirotécnico, pero vamos a ter animación xa desde as 4:30 da tarde. Este ano, como novidade, vamos ter unha animación de maxia durante toda a tarde cos nenos, a parte da tradicional Casa do Terror, maquillaxe para todos os nenos, as castañas tamén, por iso que necesitamos que veña bo tempo. Vai vir bo tempo e vai vir moita xente, seguro. Home, queremos que veña moita xente, con esa ilusión se fai. Como sempre apostando pola xuventude. Sempre, eso sempre. E máis desde a contenta Concellería de Xuventude, por suposto. Sí, sempre, nós sempre apostando pola xuventude e, bueno, isto é unha festa en familia moi bonita e que queremos continuar. Pronto está Nadal, xa aí, pero bueno, diso falaremos máis adiante. Sí, falaremos máis adiante, pero bueno, adiántote. Tamén, se queres, si hai datas aí, que temos unha excursión de Nadal para Perlín, e que está o prazo aberto xa, é unha pena non dicirlo. Pois entón conta. Pois que temos unha excursión a Perlín este ano, repetimos, porque ano pasado pois saturamos os 2 autobuses que había, entón este ano, como sabemos de xente que quere voltar, pois temos unha excursión o 15 de decembro, vale? Vamos a viaxar alá, plazas limitadas tamén, entón hai que anotarse xa os que estén interesados. O mesmo, páxina web. Páxina web, inscripción en liña, ou tamén poden ir polo multiusos, aí poden aquí os máis rápidos en internet que se apunten xa, porque senón quedan sin... Sí, hai que estar coas novas tecnoloxías. Pois nada, parabéns, como sempre. Estamos aí xa no Samaín, cerquiña. Pois sí, eu xa vou a facer o selfie preparando o disfraz. Para a ver se me toca. Pois veña, hai que intentalo. Moitas gracias. Nada, a ti.